En decembro de 2018 as augas de En Marea baixaban turbias. Un sector impugna o proceso das primarias para as autonómicas. Eu son Martiño Ramos. Foi un dos rostros que lle coñecemos daquela, o dun crítico coa cúpula da coalición. Esta decisión adóptase de forma, entendemos nós, que ilexítima por unha maioría de membros do comité electoral. Pero Martiño Ramos tiña outras facianas, a de activista cultural na cidade das Burgas. Estamos todos a disfrutar dun maravilloso día de sol. Ou a de promotor de todo tipo de iniciativas nos centros de infantil e primaria, onde exerceu de profesor de música e informática. E aínda había outro Martiño Ramos, o que destapou en 2021 a alumna que o denunciou por abuso sexual, cometido 2 anos antes, cando ela tiña 12. En 2024 foi condenado a 13 anos e medio de cadea, sentenza que o Supremo confirmou o pasado mes de xullo, pero para entón Ramos xa fuxira. A principios de octubre empezamos con la difusión. É unha das fundadoras de Madres Protectoras, un colectivo que difunde información sobre maltratadores de nenos. Cando souberon da fuga de Martiño Ramos, puxeron as súas redes a funcionar. Empezó a escribirnos muchísima gente de Ourense escandalizada porque, claro, le conocían. Cada vez que nos iban dando datos yo hacía un cartel nuevo, con la foto nueva, con los datos nuevos que nos iban dando y conseguimos que llegara a Cuba. En pouco tempo, Ramos reapareceu. Le vieron allí, porque le vieron y vieron nuestra publicación. Está aquí y nos mandaron directamente el perfil de Instagram de él. Martiño Ramos chegara á illa caribeña tras pasar por Portugal, o Brasil e o Perú. Tan seguro se sentía que abriu unha conta en Instagram sen máis disfrace que a castelanización do seu nome e o uso do segundo apelido. Movíase nos ambientes culturais e artísticos da illa, exercía de fotógrafo e buscaba modelos. Este señor me escribe por Instagram, me dice como que mi perfil le salen sugerencias. Llegué como a las 10, 10 y pico a donde quedamos, que es en el Museo Napoleónico. Estoy con él como hasta las 12 y pico. Una persona súper respetuosa, súper amable, una buena situación económica como para estar en Cuba un poco más de tiempo. Me dice que también que yo estaba dispuesta a hacerme una sesión de fotos. No accedí a esas fotos. Outros testemuños falan da súa animada vida social, sempre rodeado de amizades moito máis novas. Dijo que estaba de un año sabático en Cuba. Yo le digo a mi amiga, vamos a salir por la noche y ella me dice, tengo una reunión en casa de Martín. Esa reunión, ella me dice, vamos, habían como alrededor de 15 personas, ¿ok? Y todas las personas eran jóvenes. Yo coincidía con ella en que él tenía como una actitud rara, ¿sabe? Como, Yeah. ¿por qué un hombre de 50 años iba a salir con una muchacha de 20? Una mujer diría, este hombre es un poco baboso. Madres Protectoras compartiu a información recabada coa Policía Nacional o mesmo día que a súa unidade de fuxitivos incluía a Ramos entre os 10 máis buscados. A Policía Nacional Revolucionaria comunicaba a súa detención. Está tranquilo y sí que estaban en su domicilio que tenía en La Habana y sí que manifiesta a las fuerzas policiales que ejecutaron esa detención, pues que desconocía que estaba siendo perseguido por España, que tenía algo pendiente en España, que es una estratagema, digamos, como que pudiera ser una confusión. O futuro de Martiño Ramos parece claro, pero non os tempos. España e Cuba non teñen tratado de extradición, aínda que iso só fará que tarde algo máis en cumprir o castigo pendente. Si consideramos que a metodoloxía e os.